permite disfrutar deste momento neste lugar. E así, quero dar os meus parabéns ao traballo ben feito que realizan o Centro Comercial Urbano Zona Monumental, o Colexio de Farmacéuticos de Pontevedra, o noso boticario gaiteiro Eduardo Esteban, que nos permiten recrear a botica do Don Perfecto dun xeito xenial. E tamén o meu recoñecemento ás persoas que ano a ano se suman cos seus fermosos traxes de época a esta noite de Entroido. Para rematar cos agradecementos, quero dar os parabéns á Asociación Recreativa de Xeve, encargada de facer renacer cada ano das súas cinzas ao noso ben querido Rabachol. Amigos e amigas, quedannos moitos días de festa de Entroido. Desfrutade dunha cidade viva e en festas. Moitas grazas. Voz prodixiosa. Temos moita sorte de contar con ela no coro. Pero bueno, aí vou. Aquí estamos. E que hora temos, Rabachol? E son as 8. E se vamos ter ensayo agora, voume quitar a bata e voume preparando, que nada están aquí os do coro. Recorda, Rabachol, ás 10 hasta as 7 non cerra botica. Avísame se ven alguén. Eu estarei tocando na rebotica. Miñas, aquí dentro que son a millor. E que viva a festa.